Rocío, non supero o que vin onte aquí na Hora Galega, tamén no Galicia Noticias, ese titular que é Superman foi a Lugo, o Corgo concretamente, a mercar vacas. É verdade. Pois, señor Henry Cavill, volva vostede por Lugo, porque tes que ir por Becerreá, Henry. Querido Henry, que nos estás vendo. Tes que volver por Becerreá, porque ali Pepe do Roma, mirade que bois está criando, 4 bois como estes que tedes aquí, e os máis grandes son estes dous, roxo e amarelo, que a Henry Cavill lle quedan moi ben. A verdade que e roxo e amarelo cada un xa pesa 1.300 kilos, nin Superman levante semellante bichería. menos vai levantar cando cheguen o peso que quere Pepe que cheguen, que Pepe quere que cheguen os 1.600 kilos, pero atentos que roxo e amarelo xa teñen comprador, ten un comprador de Burgos, así que quedan outros 2 bois, tedes vos que dar presa. Di Pepe, os bois estos é unha carne como ningunha, porque mirade, non dá nin colesterol nin hipertensión. Por qué? Porque solamente comen remolacha e cereais. Tamén vos digo que o noso compañeiro Iván estivo ali e puido ver as flatulencias destos bois... Na cara, creo. Na cara. E como funciona ese aparato digestivo despois de comer remolacha. Son bichos. Que lle estás chamando aí a eles, ou que? Sí. E tú que pensas, que ahora non quererán sair porque está chovendo, ou que? Eu que sei, ao mellor extrañan tamén a televisión. Que estemos nós. Non son moi fotogénicos, ou que? Toma, vente. Manelo, ven. Manuel, non teñen moita gana de salir hoxe. Non, ven o día malo e eles saben moi ben cando fai bon tempo e cando non, como teñen este cobertizo. Ala! E botan un peido. Iso é que comeron ben. Eso é como o mellor aldeano. Estes bois están los criando tú, non, Pedro? Sí. Roxo e amarelo. Roxo e amarelo. E como os distingues? Este é máis rojo, aquele é máis amarelo. Vale. Lógica aplastante. Lógica aplastante. E cando escolliche, canto pesaban? Pois pesarían 500 kilos ou 400 e pico. E hoxe, en que peso podemos estar nos movendo? Pois eu creo que estamos sobre os 1.300. 1.300 kilos? Sí, cada un. Cada un. O amarelo é un pouco rabudo. Bueno, está... Parece que xa nos... Está máis manso de todo. Este máis manso. Este é máis manso. Quero darlle así unha caricia. Igual o que fai é botarme un peido, que estaría merecido. Mira como me mira. Estaría merecido porque son forasteiro, é verdade ou non? É certo. Pois agora mesmo están comendo, a mañá dámoslle remolacha. Me gusta tamén a remolacha. Con fariña que facemos nós. E a tarde alfalfa mezclada con fariña tamén de que facemos nós. E despois teñen erva seca a discreción e pasta. E por que os crías? Porque eu de pequeno sempre fui un gandeiro. Agora jubileume. E sempre foi como me gustou facer. Ir ás feiras, ver ganado e un canto. A min dicerme ir ver París ou ir ver unha finca de ganado, é bom a finca de ganado, non vou a París. E agora parece que xa os tes vendidos. Si, teño os comprometidos. Pa Burgos. É un que, aparte de ser proveedor, é amigo. E dicen que iban a ser os mellores de España. De España? Estamos en proceso de... Non sei se é verdade, se non, pero eu decir dixen. Manuel, sí. E tú fuches o proveedor destes 2 bois? Bueno, cobreillos. Cobraches. Cobreillos, pero bueno, son fillos de un gran toro, amarelo. Coñecemos aquí no Hora Galega tamén. Efectivamente. A calidade desta carne... Extraordinaria, bueno, e ademais, claro, debe ser xente que debe apreciar os gustos, e iso como un chuletón de eso é extraordinario. Solo dá bon estar ao que come. E punto e final. Ya acabou.